Bueno, bo día a todos e a todas. Bo día, señora conselleira. Bo día para usted e algúns máis. Seguramente para a maioría deste país non o pode ser. A verdade é que eu teño poucas expectativas destas interpelacións e, sobre todo, cando vostede empeza planteando que a súa referencia social son os tertulianos. Acaba de plantear que todo estaba ben porque todos os tertulianos reconhecían que a economía estaba ben. Vostede o de pisar a rúa ou de ir... Mira, me deixa traballar, por favor, falar. Se non me interrumpe, eu continuo traballando. Señora Presidenta, que non me deixa terminar. Non me deixa terminar. Despois son eu que, ao que chaman ao orden. Despois son eu que chaman ao orden. Tranquilidade que vou a intentar facerlle unha proposta en positivo, pero escoíteme primeiro, tranquilidade. De verdade que hai que estar tranquilos. Así que vostedes non teñen argumentos para contrastar o que vou dicir, pero tranquilidade. Lle plantexaba que é certamente lamentable que vostede non teña como referencia a rúa ou os tajos ou as empresas ou as situacións onde a xente non ten postos de traballo. Por exemplo, vostede non pode ter como referencia as colas do paro, porque o que fixo o señor Rajoy cando chegou ao goberno non foi reducir o paro, sino en eliminar as colas do paro establecendo a cita previa, que por certo hai que pagar. Pero mire, vostede fixo aquí unha mención á recuperación do emprego. Me gustaría que tivese en conta unha cuestión. Vostedes a que chama recuperación? A volver á economía da cervexa e do ladrillo? A economía onde os únicos postos de traballo que se crean son na construcción e nos servicios? Por certo, vostede fai aquí mención aos datos de desemprego de abril, pero non di, por exemplo, que unha boa parte deses datos, case a mitad, teñen que ver con esa orxía dos concellos para facer obra xusto en período electoral para tratar de amarrar as súas alcaldías. Esa é unha realidade do clientelismo do Partido Popular. Pero vostede, en cambio, é incapaz de explicar cousas que, dende logo, son o momento de explicar. Como é posible que crezca máis o número de empregos que se crean que a afiliación social? Pois moi fácil. Simplemente porque os datos do paro resistado teñen que ver co desencanto, coa xente que se deixa de apuntar, pero non se crean tantos postos de traballo. O paro baixa máis que o número de empregos que se crean. Por lo tanto, estamos nunha situación que ten un final que non vai a ser moi bo, e a que, ademais, os propios indicadores económicos dicen que con este ritmo de creación de emprego é moi posible que non recuperemos os datos de emprego e desemprego de antes da crisis hasta máis alá do 2030, polo cual estamos nunha situación de cronificación do desemprego e de moi pouca posibilidade de salida. Pero, ademais, que tipo de emprego se crea? Vostede non fixo aquí un análisis do tipo de emprego que se crea. Eu vou dar un dato persoal que me aconteceu onte ao salir deste Parlamento. Unha traballadora que acude a unha oferta de emprego nun hotel do Salnés e a oferta de emprego significa que lle van a pagar 4,76 euros a hora. Ese é o modelo de emprego que vostedes están a defender, a explotación pola explotación dos traballadores e das traballadoras. E vostedes veñen a esta tribuna e defenden aquilo de que é mellor calquer emprego que ningún emprego. E iso non é certo. Non se pode permitir a explotación. Non se pode utilizar os traballadores como carne de compra-venta, que é o que vostedes están tratando de facer e o que vostedes incentivan. E repito, 4,75 euros a hora. Vostedes sería capaz de vivir con 4,75 euros a hora se, ademais, lle eliminan os regalos que lle fan, por exemplo, os que están imputados na Tremaceta? Seguramente non sería capaz de vivir, ¿verdad? Seguramente non sería capaz. Pero, ademais de falar deste tipo de contratos, sabe cal é o salario medio que están a percibir todos os novos contratados de esos que vostede fala en abril? A maioría, o 60%, menos de 800 euros brutos ao mes. Tamén podría explicarme como é posible que esteñan reducidos os costes laborais de forma brutal no último ano? Me pode explicar como é posible que se traballen máis horas e se cobre menos? Me podría explicar como existen en Galicia cada semana miles de horas extras traballadas e non cobradas? Que está facendo dende a súa consellería para evitar esta explotación? Podría explicar como é posible, ademais, que o 91% dos novos contratos sexan temporais e unha boa parte destes sean, ademais de temporais, a tempo parcial? Porque non é unha decisión do traballador que quere un contrato temporal a tempo parcial. Non é certo. O 62% dos traballadores que teñen un contrato a tempo parcial o querían a tempo completo, pero en realidad se está enmascarando xornada de 10 horas con contratos a tempo parcial. Por lo tanto, vostedes non só teñen incrementado as cifras de desemprego deste país, se vamos aos datos reais e os comparamos, por exemplo, coa poboación que desapareceu de Galicia o ano pasado, sino que, ademais, o emprego que se crea é emprego escravo, absolutamente escravo.
Pero que pasa cos que se quedan fora do mercado laboral? Por que non dá vostedes os datos aquí dos dramáticas cifras de desemprego de menores de 25 anos, ou de maiores de 45, ou de parados de longa duración? Por que non me explica vostede aquí como estemos en mínimos históricos de prestacións por desemprego? A xente que se queda no desemprego ten hoxe moitísimas menos posibilidades de ter unha axuda por desemprego que antes, e estamos en mínimos históricos, mínimos históricos, a peor cifra do conxunto da época democrática deste país. Pode explicar vostede como é posible que se agora te vas ao desemprego máis normal e que non teñas ningún tipo de prestación? Sabe canto se vai a forrar Galicia en prestacións por desemprego no que queda de ano? Canto se vai a forrar Galicia? 236 millóns de euros. É dicir, vostedes roubaron 236 millóns de euros aos parados deste país que pola súas reformas teñen menos posibilidades de acceder a esas prestacións por desemprego. Sabe cal é o orzamento do seu departamento para emprego, fomento de emprego e formación? Apenas 189 millóns de euros. É dicir, en Galicia vamos a pagar moito menos en desemprego, en prestacións, do que nos gastamos, por exemplo, do que nos gastamos en os nosos programas de formación de emprego. Por tanto, podríamos decir que os desempregados deste país están subvencionando coas prestacións que non cobran o seu departamento, un departamento incapaz de sacarnos na situación na que nos atopamos. Por tanto, xa lle preguntamos algunha vez cal era o seu objetivo a partir de agora. Que políticas iba a incentivar? Se vostede vai a continuar nesa decisión que ten tomado o Partido Popular de convertir Galicia nunha comunidade, nun país dos tres tercios, donde un tercio da población vai quedar excluída para sempre, se vostede ten previsto algún mecanismo para controlar o exceso de xornada que non se paga e que xa non se paga neste país, por primeira vez na historia son moitísimas máis as horas extras que se fan sin cobrar que as que se cobran. Podía explicar, ademais, como vai a tratar vostede de mellorar os ingresos dos asalariados deste país, porque non existe recuperación sin salarios dignos para a xente e, polo tanto, activando a demanda interna. E todas esas cuestións están encima da mesa. Vostede viso aquí antes a facer comentarios de texto do bipartito, por certo. Xa se fai vostede un pouco repugnante con isto. Non é momento de falar do bipartito. É que xa estamos cansados. Levan vostedes 6 anos e podían ter alguna proposta. Dixo, non, non, eu vou facer proposta, non escutei ninguna. Ninguna soa proposta. Eso sí, falar do bipartito todo, como se fuera un tempo de fai apenas uns meses. Vostedes levan xa moito tempo gobernando e ya ponen encima da mesa algún tipo de proposta. Seguimos esperando, porque a súa proposta, insisto, é a de precarización e de traballar a calquera prezo. Por lo tanto, encima da mesa ten vostede varios objetivos que podría plantexar. Primeiro, que vai a facer coa reforma laboral do Partido Popular? Vai a vostede seguir nesa línea de aceptar que estamos ante un mercado laboral donde a xente non ten dereitos e ademais ten peores condicións salariais? Vai a vostede aceptar como normais que sigamos encima dos 25% de desemprego ata o 2035? Ese é algo para vostede aceptable ou ten previsto algún plan de choque nese sentido? E sobre todo, que vai a facer vostede para protexer a todos esos desempregados que en Galicia son moitísimos miles que se quedan sin ningún tipo de prestación? Polos datos oficiais, preto de 150.000 galegos que están en situación de desemprego non reciben ningún tipo de axuda. Que vai a facer con eles? Lle dou e lle repito o dato. Se aforran en Galicia 236 millóns de euros en prestacións e apenas nos gastamos, por exemplo, 47 millóns de euros no que se deben chamar risga. Por tanto, hai unha desprotección moi eficaz. A realidade, cale, digamos, a fotografía do noso mercado laboral. Máis desemprego que cando vostedes chegaron ao goberno, os empregados con peores condicións, peores salarios e peores xornadas laborais, e ademais todos aqueles que non tienen traballo con peores prestacións. Por tanto, vostede ten ese reto encima da mesa e eu lle pido dunha vez por todas que non faga comentario de texto do que se di nas tertulias do que fixo o bipartito e poña encima da mesa algunha proposta que nos permite pensar que temos goberno, porque eu creo que en realidade non temos goberno, non temos máis que unha moi mala xestoría dos fondos que veñen da Xunta e dos fondos que veñen da Unión Europea para as políticas de formación, que quedan claro que non están dando solución ás graves necesidades do noso mercado laboral. Por tanto, esas son as cuestións que están encima da mesa e, por certo, me gustaría que vostede pusiera encima da mesa algún análisis cuantitativo dos programas que se venderon por parte da súa consellería en canto ao emprego femenino, en canto ao emprego dos xóvenes ou dos maiores de 55. Vostede veu aquí a vendernos a moto deses programas fai moito tempo, pero falta un análisis riguroso de cales son os datos, de cales son as intervencións que permitiron que se colocaran eses traballadores. E, sobre todo, se pode vostede desagregarme eses datos de desemprego dos que vostede fai gala do mes pasado, de cantos non teñen que ver co clientelismo electoral do Partido Popular e
cantos teñen que ver coa activación económica? Eu lle diría a realidade, prácticamente ningún. Máis nada... Moitas gracias, señor Fajardo. Eu sinto, pero... Ademais de algún calificativo no que non vou a entrar, non llevo a consentir que diga que a conselleira e o Goberno de Galicia rouban ou deixaron de roubar, e, polo tanto, o chamo a orde e lle pido que retire esa expresión. É a segunda. Grupo Popular, ten a palabra o señor Tellado.